Vamos, Manu, este é o teu, Manu. A xente non quere mirar. Manu vai colocar o balón. Está o especialista do lanzamento de pelota do Lugo. Manu colocando o balón. Dalle calor, Manu. Vamos, Manu. Xa che digo, Manu. Aulés intenta poñer o nervioso. Venga, Manu. Dalle, Manu. Marca, Manu. Por favor. Venga, Manu. Dalle, Manu. Dalle carreira. Aí vai, Manu. Manu, Manu. Gol, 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 gol. Vieito, bos días, Vamos Vieito. ya. Boas noites, Vieito, boas noites. Como estás? Xa estamos aquí. Moi boas noites. Pois, como sempre, ostras, non sei se baixes o audio aí, un pouco. O meu audio. Vale, xa está. Hai que machacar a Vieito, que non lle daba chance ao estradense, xa anda jengibre por aí xa. A ver, que? Estou aquí comendo unhas pipas antes de nada. Ollo, pois mira, David César, primeira suscripción da noite. Grande David César, sempre aí. Suscripción de David. Moitas gracias. Sí, señor. Que? Pois nada, o que... Nada, unha semana máis, unha semana menos tamén deste 2 días despois, porque claro, evidentemente, cando se acaba o fútbol, pois faremos un paronciño neste fantástico programa. E despois, nada, seguiremos facendo as nosas cousas, pero bueno, 2 días despois, se non hai xornada, tampouco ten moito sentido facelo. Ostra. Entón, Oiche, non sei que fixo jengibre, pero deunos algo, tío. Algo houbo aquí. Non sei, que jengibre, explícanos que é eso. Que é eso de Imos Estredense? Que Dios, non sei que é. E mira, David César, moitas gracias por ese algo, jengibre. Utilizando emoticonos xa, o de Claudio Bobú, Os suscriptores teñen ese privilexio. Un emoticono de Bobú. Un tipo que sabe. Sí, señor. Bueno, pois eso, unha semana que un fin de semana, a verdad que, bueno, para o fútbol galego profesional espectacular, co salvación do Lugo. Bueno, despois máis cousillas, non? A terceira división, o grupo de permanencia, sobre todo, é ese partido en Cangas entre o Alondra e o Rodense. Eso iba a decir, que grande para o fútbol galego e grande para a xente da estrada, que estaredes aí dando saltos de alegría, Vieito. Sí, home, a verdade é que a xente está bastante enganchada. Non é para menos, porque ao final o estradense nunca se veu, ou polo menos que eu saiba, desde que eu teño uso de razón, nunca se veu nunha destas. E bueno, eu lin nalgúna crónica que foron 300 personas, 300 estradenses a Cangas, que, bueno, realmente é de tolos, eso.
É moi ben, a xente moi contenta, aparte gañando como se gañou. Buah. Eu creo que agora que se cree, eu penso que dentro do club na estrada o que se escoita pola vila, o que se ve pola vila, que a xente quere ascender, cabrón. Sí. A xente nin arousa, nin somotas, nin polvorín, nin nada, a xente quere subir. Buf. A ver. Está complicada a cousa, pero é que eu do Estradense xa non vou dicir nada porque veremos despois o resumen, pero é que con todo en contra, con épica, que flipas, e aínda así, victoria do conxunto de Alberto Mariano. Despois botaremos un ollo. Que che iba a decir, que máis? Pouco, o Lugo, que tamén, o do Lugo sí que foi espectacular. O Lugo, sí que foi, ademais, bueno, eu creo que, sufrindo, porque eu aparte vin os últimos minutos vin o Lugo, que era normal, claro, evidentemente, ao final está xogando en Vallecas contra todo un Rayo Vallecano que estaba, que ao final non lle fixo falta, pero, bueno, que estaba xogando moito, entrar no playoff na promoción de ascenso. E, bueno, ao final, un partido moi sufrido, vitória moi traballada, como se suele decir. E outro ano máis, en segundo. Sí, increíble. E despois pouco máis, temos que falar do remate da primeira fase de preferente, que xa temos os equipos que estarán nesa segunda fase. Deses equipos, despois veremos, que hai 4 que estarán o ano que ven en terceira federación. Así que, cando queiras, empezamos, se tal pola terceira, se che parece, empezamos a ver os resumos. Sí. Pareceme fenomenal, pero bueno, está dicindo aquí Jengibre, mellor posición histórica do Estradense, sétimo na terceira. O que pasa que a min tenme contado, xente que xogou no Estradense fai moitos anos, antes de que existira a segunda B. Falaronme dunha fase de ascenso contra o Celta B, non sei que máis, que bueno, non sei se era tamén unha fase de ascenso tal, pero bueno, non sei, fai moitísimos anos, así que pode ser que no rexistro este catalogada esa como a mellor clasificación histórica. A do ano pasado, non? Vamos a darle. Sí. Veña, pois imos a nosa pantalla, a gran pantalla. Empezamos con que? Que queres ver primeiro? O Alondres Estradense, precisamente, ou empezamos polo grupo da permanencia? Eu casi empezaba polo grupo de permanencia. Imos aló, imos cun pouquinho de menos a máis. Veña, cun partido que se disputou o sábado entre Ourense Clube de Fútbol e Estudiantil. Ourense Clube de Fútbol, que xa será equipo de terceira federación o próximo curso. Sí, señor, será equipo de terceira, salvouse, e bueno, xa renovaron a Rubén Domínguez despois de lograr a salvación. É o que falamos moitísimas veces deste equipo, é un equipo que, bueno, a mí parece un equipazo, evidentemente, posiblemente non sexa igual, non ten o nivel do Ourense Clube de Fútbol do ano pasado, que, bueno, eu creo que tampouco está tan longe. Pero, bueno, era moito equipo de Dios. Era moito equipo. Sí. O que pasa é que, pues, bueno, este ano fichouse moi ben tamén, o que pasa é que, claro, ao final estás facendo un equipo novo, de varias pezas de varios sitios diferentes, e ao final é complicado, acusou moito ese inicio de liga. Sí, eu penso que se ahora que lle dan continuidade a Rubén Domínguez, e tamén lle dan continuidade ao proxecto, ao mellor ano que ven, estamos falando dun dos serios candidatos a ascender a segunda federación. E mira, por certo, comenta Jengibre que o Estudiantil, o Vista Alegre, matemáticamente, equipo de preferente. Sí, descenderon xa. E bueno, é o que hai. Ao final, é un caso tamén similar, salvando as distancias que son moitas, entre co Ourense Clube de Fútbol tamén. Son dous equipos que se fixaron prácticamente de cero este ano, moita xente nova, xente boa, porque hai moita xente importante no fútbol, en terceira división, segunda B. Hai xente moi importante, está nos dous equipos, pero claro, son equipos feitos a base de picar peciñas de varios equipos distintos. É complicado. Bueno, por certo, o partido quedou 3-2, non? Que non estamos dicindo. Sí. Aquí vemos o segundo, penso, do Ourense Clube de Fútbol. É que non estaba moi atento ao resumo, a verdade. Sí, bueno, 3-2, partido competido. A balón parado facendo moito dano o Ourense. É que ten xogadores que van moi ben por arriba, o Ourense Clube de Fútbol. Marcou William, lateral dereito. E despois, ao final, recortou distancias Jacobo Millán. O zurdiño, un clásico da... Mira, aquí está a xogada, creo. Pase de Rubén Márquez e gol de Jacobo. E así acabaría o partido.
Sí, o gol de penalti do noso colega Emi Carril. E bueno, exacto. o Estudiantil que intentou, que compiteu, pero bueno, realmente xa o tiña moi difícil. Sí, Ao final, cando tes tan difícil e ainda por encima, sabes, porque se estás a 2 ou 3 puntos tal, pero xa estás moi complicado e vas a un campo tan exigente como o Couto contra un equipo como o Ourense Club de Fútbol. Exacto. É moi complicado. Moi complicado. Alguén que se complicou moitísimo, prácticamente imposible xa a salvación, o Fisterra. Contra o Pontellas, Sí. un Pontellas xa descendido, vas ali a San Carpio e perdes o partido. Sí, sí, pero bueno, é o que, bueno, o sea, prácticamente no, está descendido xa, creo. Sí, está descendido. Pode ser, sí, penso que sí, tes razón. Tes razón. Tes razón, pois En todo caso, non sei como están a verdade, pero si están descendidos. Pero bueno, é o que falamos tamén sempre, joder, que ao final é que están competindo todos. Sí, Eu sí. vexo, sabes, sobre todo na casa, sobre todo cando xogan de local, vexo o Pallosaco, vexo a Pontellas, vexo a Atios, vexo as Pontes, que sobre todo de local compiten Sí. todos os partidos. Boas, Entonces, bueno, Fabiano. Despois marcou Ale Ramos de falta, un pouco estrana, que casi saca o seu propio o xogador do seu equipo, pero ao final deron o gol e ao final marcaría o Pontellas o 2-1. A verdade é Sí, que señor. resultado bastante extraño para min, Sí, sí, bueno. A min tampouco é que me sorprende demasiado. O Fisterra fora tampouco é, bueno. Bueno, é Pero que bueno, estaban sí que moi é certo ben. que o Fisterra... Sí, é que falamos moitas veces, que eu creo que o Fisterra que tuvo moi mala sorte este ano cos partidos aplazados. Sí, Porque xa non é que tuveran, que tamén, é que xa non recordo, non sei se foron foi por ter eles positivos no equipo ou non, pero sempre lle coincidía xogar contra equipos que tiñan Sí, positivos. sí, E sí. ao final, Sí que foi moita animalada. Aí na época de inverno, en xaneiro, por aí, recordo que levaban sin xogar como, non sei, un mes ou algo así. Boa noite a todos. Sí, dime. encadearon varios partidos seguidos sin xogar, eso ao final penalízate moito, joder, aparte nunha liga tan competitiva, tan curta como foi este ano. Aínda así, pichabas 3 partidos ou 4. eu penso que tempada moi meritoria do Fisterra, A min foi un equipo que me gustou moito e foi moi bonito ver o Orosolis en terceira división. Unha pena que non poidese entrar máis xente ao campo, Sí, é certo que di o Rei Fabiano, non sei se safaban seguro, pero bueno, sí que competirían moito máis. En condicións normais xa non me refiro solo ao tema de aprazar partidos, senón tamén o da afición do campo. É que coidado, Ir xogar a Fisterra desde sabe Dios onde, tal, media encerrona ali, non é fácil. Mira, un equipo que se complicou moitísimo foi o Ribadumia, de Luis Carro, que perdeu contra o Viveiro con este gol de penalti. Tiña moitas opcións de estar aí de cheo na pelexa, pero despois desta derrota, veremos despois a clasificación. Realmente era unha oportunidade de ouro, non? Por Ribadumia. É que era unha oportunidade de auténtico ouro, porque quedaba en bastante boa situación para salvarse. Tampouco lle quedan despois partidos, bueno, ten que ir a Arzúa agora, pero despois ten xa o Pallosaco e co Fisterra, que están descendidos. Podía rascar algo, pero bueno, ao final vai o Viveiro, que tamén está moi ben. Eso che vou dicir, O Viveiro, o Giño con eles, moi ben o Viveiro, sí señor. Sí. Que son equipo tamén matemáticamente de terceira federación para Vano, non? Creo que sí. Iso sí, tivo ocasións de todas as cores o Ribadumia para empatar o choque, pero ao final, pois ese 0-1 mantívose e o Viveiro que safou 3 puntiños que lle veñen moi ben, Moito mérito. O Viveiro é un equipo que me parece tamén que foi de menos a máis. Joder, sí, sen dúbida. E ao principio sí que empezou un pouco, de maneira máis dubitativa e tal, a pesar de que creo que non primeiro xogar nada ganara ben, senón mal. E con cousas raras tamén, en plan, por exemplo, de desfacerse de Gerardo Carrera, un gran futbolista e que agora está xogando na Sarriana. Por exemplo, que comentábase, non? Que había como mal rollo co adestrador, con Chusky, non? Chasky, como é? Chusky. Eu sempre me equivoco, sempre chamo Chasky, como se fose un canti. Chusky tamén é medio nome de... Así de medio mascota. A ver, é nome de mascotiña. Pero está guai, é un bon nome. Pero bueno, iso.
Sí, sí que é certo, pero é un equipo moi, a mí me parece un equipo moi duro. É obvio, o de Gerardo sí que chamou a atención Sí, foi no raro. seu día, pero bueno, eu que sei, ao final Saíulles as ben. cousas que pasan no vestuario. Sí, Saíulles obvio, ben. visto. Mal É, lles foi. é un equipo que, bueno, que tamén esta semana se chega a gañar o Arzúa. Xa prácticamente estaba mantiñase na categoría, pero perdeu contra o de Ourense, que meteuse na loita de, pero bueno, de O calle. Ourense tamén ten moito mérito que está facendo. Sí, penalti sobre Tiago. Parecía tamén que estaba descendido, fai nada. E mira ti, agora, ostras, que están encadeando aí unha boa xeira. Gañaron, bueno, ainda que levaban sin gañar un par de partidos, pero bueno, gañaron varios partidos na segunda fase, e bueno, antes están aí. Están aí. Agora Ourense marcou o García. Foi bo partido da de Ourense, a verdad, polo que vi no resumo e tal, moi bo partido. Contra un equipo que sempre compite como o Arzúa, tamén tivo as súas ocasións. Esta de Vivito, como lle pega Vivito, tío, Sí, que lle pega ben. Sí, é realmente unha victoria, eu penso que trascendental, non? Sí, Aparte, metes aí na lea, non deixes que se che escape moito o Arzúa. E agora Ourense xa con tres equipos descendidos, Pallosaco, que parada. Fisterra e As Pontes. Entón, bueno, eu creo que pode ser que se sabe. A ver, mira, pregunta Gengibre, a de Ourense chegará con opcións a última xornada? Eu penso que sí. Eu penso que sí. Chegará. A ver, é que vai estar a cousa moi igualada, porque ademais agora pensa que Viveiro e Ourense Clube de Fútbol xa se escaparon, vai estar entre, non sei se Arzúa eu penso que o Arzúa vai se manter, tío. Eu penso que tamén, eu penso que a renta que teñen que lles debía chegar. Agora, o Barco teñen un calendario moi o calendario máis difícil é o do Arzúa, Sí, pero O bueno. Arzúa xoga agora na casa co Ribadumia, vai, visita o Ourense Clube de Fútbol e recibe o Barco na última. O sea que eu creo que máis que nada, eu penso que o Ourense, a UD vai chegar con opcións á última xornada. Polo Barco ou polo Arzúa? Polo partido Hai un partido entre Arzúa e Barco? Ou non? Na última xornada, sí. Ostras. Ese partido pode ser a vida ou morte. Ese día o Ourense vai ás Pontes. Sí, o Barco, mira, precisamente, Barco contra As Pontes. O As Pontes, un dos peores, se non o peor, equipo visitante da categoría, e complicoulle moitísimo as cousas aos de Valdeorras. Que de feito canto foi o resultado? 3-2, pode ser? Foi 3-2, sí, pero bueno, o 3-2 xa foi Rubén Pardo no 90 e tal. Pero bueno, escoita, non sei se o Rei Fabián nos está vacilando, pero di que estuvo Caminero no Couto. Está falando de Caminero do Atlético de Madrid? O mellor foi a ver a alguén a fichar a Iker Hurtado para o Atlético de Madrid ou así. Bueno, Caminero xa non está no Atlético, pero bueno. No sitio de Musa Dembélé. Seguro que é máis rápido que Agüero, que mira, que fichou o Barça. Ahora en serio, nunha carreira, ti quen crees que gaña? O Kun ou Iker Hurtado? Iker Hurtado. Sí, verdad? Eu penso que sí, carreira. Aparte, o Kun quédase falando con Ibai. O Kun non ven a xogar ao fútbol aquí en España. Bueno. O Kun... Eu penso que vai... a ser streamer. Vai calar un pocas, tío. Que non nos engaña a nadie. Disque. Sí, mira, o Kun, un estilo David Álvarez, pero de dianteiro centro. Así, baixiño, tren inferior baixo. Non se parece nada. Non se parece. Estilo chino. Sí, efectivamente. Pero moito máis lento, ves? Sí, é moito máis. A mellor engana, porque está xogando contra profesionais de centrais moi rápidos, pero o Kun, tivo os seus anos de que era moi rápido, Sí, que era. Bueno, ahora está cascado. Era rollo, salvando as distancias, rollo Messi, sí, un tío rápido, de levar o balón moi pequeno. Ten inferior moi baixo, sí, como molaba, como me gustaba Agüero no Atlético, que recital. A mí sí me gustando, a mí parece moi xogadorazo. Claro. O que pasa que o tipo debe ser tamén para darlle comer a parte un pouco, porque a mí dame a sensación de que o tipo xa ten a cabeza posta en outras historias. Mire, o Rei Fabiano faltando o respeto ao Atlético de Madrid, que che parece, Vieito? Poñendo o Pateti. Pareceme ben. É como eu non apodo, non? Non vou facer declaracións. Que golazo de Rubén Pardo foi, non? É que é moi clásica esa definición del. Sí. Moi bo xogador. Rubén Pardo, sí, moi bo xogador, está maior cete, pero bueno, sigue aí en terceira división, anotando chicharrillos de vez en cando. E mira, non está sendo excesivamente titular, pero bueno. Mira, dices, largar a Suárez porque é amigo de Messi, 30 e pico anos, e traes ao Kun. Mira, ves, cun Agüero galego, Iago Novo, ti que dis, cabo, ti sabes?
É que Iago Novo, creo que xa o falamos isto, pero é máis así, físicamente parécense, pero é máis media punta, non? Digamos. Sí. O Kun Agüero é o que diste, así un estilo chiño, así. A min eu compararía con Chiño, sí, pero bueno. Da terceira, sí. O que pasa é que é máis técnico Claro. o Kun. Sí, e salvando as distancias. En proporción, refírome, Sí, evidentemente, claro. pues vamos, o Kun é un auténtico xogador do mundo. E xa un partido un pouco intrascendente que era este Payosaco Atios, no campo do Atios. Sí. Gañou o Payosaco, primeira victoria da tempada fora da casa do Payosaco. Vistes algo da Liga Promises? Nos pregunta Cisco. Sí que vi, bueno, eu vin o chaval este do Celta, non? Un fenómeno, o próximo Iago Aspas, o... Como se chama, tío? Bueno, sí. A ver se alguén o sabe no chat. Brian, no. Ai. Brian, verdad? Non sei que. Sí. É igual, eu que penso, cabo aquí, se lle dá un bombo a estes rapaces, que eso non é nada. Sí, nin por rapaces, eu recordo moito, mira, Brian Bugarín, exacto, Brian Bugarín, sí señor. Sou Ruli, grande. Non sei, eu creo que si está dando un bombo que a ver, ao final é o que vende, o fútbol é un negocio, hai que vender o que haxa, porque aparte non hai outro fútbol agora casi a ese nivel. Pero bueno, o rapaz evidentemente é moi bo, pero cando rapaces... Cantos rapaces hai así? Sí, mira, apunta jengibre, logo acaban xogando no Ribadumia, pois tal cual, de feito hai moitos rapaces que xogaban moi ben no Celta cando eran iso, categorías inferiores, agora están no Ribadumia precisamente. Alex Fernández, Brais Bernárdez, hai varios. Ao final son moitos factores e chegar é moi difícil. Mira, por exemplo, temos o exemplo no Estradense de Alex Ubi, que foi un xogador internacional español sub-16, o tipo xogando con Dani Olmo esta peña na selección española, tal, ao final, bueno, non sei, unha lesión nun mal momento, tal, que estudias, non sei que. E ao final xa chegar ao nivel de terceira división a mí xa me parece escandaloso, verdad? Está ben, sí. Ti máis eu non imos chegar na vida, por exemplo, sabes? No. Son cousas que pasan. Bueno, non ten fin. No, a verdade que no. A ver, vemos a clasificación. Ao final chegar a ser profesional é unha cousa de... Que di, correcto, o irmán está nos Wolves, pero xa ten que pararlle os pés. Quen é o irmán? O irmán de Brian Bugarín. Me gusta o nome, Bugarín, Bugarín. Sí, o irmán marchou para fora, sí. Non sei se nos Wolves ou en que... Pois non o sabía, Sí, porque non sei se nos gols, pois será, se o pon Fabiano será, pero sí que marchou para fora porque creo que, bueno, creo que Brian, que tamén, os pais creo que son bastante... Mira, sí, Eric Bugarín. Pois ollo con Eric Bugarín, ao mellor debuta nos Wolfiños, tío, que son así medio portugueses. Un galego ali, pois está ben. Sí, señor. Que cheve... Ten nome máis ben de non sei de onde. Bugarín sona, non sei, tío. Argentino, sí, Bugarín. Bugarín. A mí sona a polaco, así. Bugarín. Sí, depende da pronunciación, claro. Húngaro, así. Sí. E Tomás Abelleira foi intencionalmente... Tomás Abelleira, chaval. Tomás Abelleira, xogador fetiche para min. Este ano que fixo Tomás Abelleira. Por favor, se alguén no chat sabe onde xogou Tomás Abelleira, se é que xogou, agradeceríao moito, porque... Para mí é unha incógnita. Onde está Tomás Abelleira? É que sí que é certo. Cabo, tamén podía ser interesante un día facer un vídeo sobre xogadores que se quedaron no camiño, Sí. Daqui da zona este de Galicia. Porque mira que hai moita xente que parecía que iba a ser escandalosa e ao final... Sí, pasoume a min, co Ciri de pequeno. Non houve ningún xogador aí fetiche de Melide que ao final que parecía que iba a ser que se iba a comer o mundo e ao final... Algún que parecía que decían que iba a ser profesional. Que podía ser profesional. Non houve ningún deses en Melide. Sí, home, sí, no, había nivel. Pero Melide, eu vouche contar a historia de Melide. Espera, que me están... Tomás Abelleira, un dos borrachos máis grandes que pasou por Pasarón. O sábado atopábalo polos pubs pontevedreses e o domingo xogaba en Pasarón. Está sen clube. Bo resume de fica coa bola. Ostras. Juan despois, boas noites, por certo. Canto tempo sen pasarme. Sen pasarte. E sen estar aquí tamén, e sen ver o directo tamén, Claro. Desde o sub-16 de Sandro Bellerín non xoga, está na pandemia do pai en Pontevedra, me dixeron. Pois bueno, un saúdo a Tomás Abelleira. Que te iba a decir? Aparte que é un xogador que yo ves, o tío ten unha clase molado de todos. Pasa que claro, ao final son tantas cousas para ser futbolista. Ademais, co pelo así, sabes, rollo que parece... Como se chama? O de... Touriñán. Ten así un rollo Touriñán, pero en futbolista, tío. Eu cando vexo a Tomás Abelleira vexo a Touriñán xogando fútbol. Pelocheiro. Sí. Pelota.
Pero sí. De que estábamos falando antes? Que estaba dicindo? Estamos comentando a clasificación. Vale, pois veña, pois imos a clasificación. Moi disperso. Mellor. Mira, pois o que che dicía, Ourense Clube de Fútbol e Viveiro, 48 puntos os dous, salvación. O Viveiro increíble, é que o Viveiro ten moito mérito, Ourense tamén, pero Viveiro genial. Despois, é que a mí o Viveiro parece un equipo moi duro e moi sólido, sobre todo. Despois, o seu campo é un campo complicado tamén, Cantarrana. Claro. Sí, señor. Despois, Arzúa, 43 puntos, un punto por debaixo está o Barco, e despois, con 39, o de Ourense e Ribadumia. O Ribadumia, se non achega a liar este fin de que estaba metido na pomada, empatou a puntos co Barco, Se chega a gañar, que pena. O sea, na casa, Viveiro, e tiña opcións, Sí, bueno, o que pasa é que eso, ao final, un partido moi complicado tamén. O Viveiro tamén tiña que ganar para certificar un pouco esa salvación, e ao final é un equipazo. E bueno, un partido que xo vimos antes, con moitas ocasións por Ribadumia, non puido ser, e nada, terán que seguir remando, opcións ainda teñen, claro. Mira, comenta Jengibre que no Atio está Adrián Mouriño, un tremendo xogadorazo que estivo no Recre. É que sí, é que realmente hai moitas historias en terceira, hai xogadores que pasaron por grandes canteiras, eso está claro, sempre. Claro. Eu creo que a maioría de xogadores que hai en terceira división estuveron, o sea, a uns niveis ou a outros de pequenos estaban chamados a ser top, seguramente. É que a maioría, ao final velos, e todos estuveron, que distí, cabo, todos estuveron canteiro do Depor, canteiro do Celta, non sei que. Jengibre anda boasón, Jengibre, hoxe, Sí, anda simpático, Oye, o partido, que grande. As Pontes Pontellas. No, é bo partido para ir a velo e tal, disfrutar do fútbol un domingo. E que che iba a decir? Mira, que xa me acordo que che iba a comentar, que estábamos falando das promesas que non triunfaron en Melide. Mais que diso, vouche explicar por que a xente, porque hai moi bons xogadores en Melide, pero vouche explicar por que non triunfan. Porque Melide, para o que non o sepa, é un lugar onde hai unha festa espectacular. Entón, cando ti eres alevín, cadete, tal, xuvenil de primeiro incluso, se non che mola moito a festa, pero pasas a xuvenil de segundo e xa empezas a salir de festa os sábados. Que pasa? A maioría da xente en Melide prefire sair de festa ao fútbol. Entón complica o tema e a xente non triunfa. Se non te vas... No. O discurso tamén te digo que está un pouco collida polos pelos. No, é así. Melide históricamente... Melide... Penso que se vives en Cambados ou en... Santiago, claro. Ou en Pontevedra pero, por exemplo, Arzúa, que está aquí ao lado. En Arzúa non hai pubs, non hai vida nocturna prácticamente. Teñen que vir a Melide. Entón en Arzúa están en terceira división. Son datos. Eso pode ser. Que va. Logo non me explico tampouco que fai o Estradense en terceira división. Por esa regla de 3. Porque invertiron moitos cartos. Hai moita xente de fora. Non te creo. No. Hai moita xente de fora. Cantos hai de Arzúa no Arzúa? Eso tamén é certo. Hai pouca xente do Arzúa no Arzúa. Ben posto, penso en verde. Digo penso en verde, pero bueno. Que? Seguimos entón, que estamos dispersos, gústame isto. Habrá que seguir, sí. Bueno, pero podemos, sí. Vamos ao Estradense, a falar do Estradense precisamente. Xa comentamos, sí, porque aquí xa comentamos o Ourense, bueno, Fisterra defendido, e opcións para Ribadumia, o de Ourense e Barco. Sí, señor. Pois a ver. E Arzúa tamén está aí metido na pomada. Mira, o de Ourense levaba borracha se non fora pola derrota co Estudiantil. E que eso sí que tamén foi unha derrota un tanto rara, por exemplo, do de Ourense, que aumenta a media levo. Sí, pero hoxe che digo, que ao final son partidos que tes moito que perder e pouco que ganar, porque son partidos que estás obligados a ganar contra equipos, aparte cada vez máis, que ahora hai máis descendidos aínda. Sí. Entón son partidos que estás un pouco na obriga de gañalos. E a xente xoga sen presión, claro. É o que di, mira, moita presión, claro. Mira, non sei, a mí non me parece fácil. Estamos vendo xa o partido no que sí que tiña que haber unha tensión, porque claro, era gañar ou irte a casa. Entón, estamos vendo o partido no morrazo entre Alondras e Estradense, para onde cascallar. Foi un bo partido, Como viches o partido, tío? Sí que estivo ben, non o vin un resumo máis. Non o vin, non o pudín ver. Pero eu vin esta expulsión. A expulsión chamoume a atención. Ti viches a expulsión, non? Cargaríaste a Piñeiro por ese golpe? Non, para nada. A verdade é que Mauro fixo bastante para que o expulsara. Para min eso é tarxeta para os dous. Pecou un pouco de
Primeiro é un agarrón que é tarxeta clarísima. Sí, a tarxeta levou. Soltar o brazo para atrás, tarxeta clarísima, que tampouco é unha agresión. Que chichar. Que chichar. Tampouco nada. Boa, e despois o golazo de Mulero no 90 e pico. Como celebraba o Estredense? Espectacular, home, claro. Boa, que foi un golazo. Quero verlo repetido. Espectacular. É que Mulero, por certo, que veu en mitad de... Sí, claro. Sabes de onde ven, Mulero? Imos ver a repetición do gol, porque é unha auténtica... Bumba! Pregúntame a Díaz Levo, como quedan as eliminatorias de ascenso? Pois hai que saber, hai que esperar a que xoguen os Somozas Choco, porque xoga o Arousa, que quedou terceiro, xogará contra o peor clasificado que se clasifique. Se pasa o Choco po Choco, se non pasa o Choco, pois xogará co Estradense. Mira, decía o Rei Fabiano que Juanín estivo no filial do Almería cando estivo en primeira división. E contéstalle Jengibre, Juanín aínda ten 23, pode chegar. Sí que é un rapaz novo, Juanín. Sí, é un chaval aparte tamén da canteira do Dépor, o tipo xogou no Valdulla de rapaz, creo que estaba no Valdulla. E marchou para o Deportivo e estuvo bastantes anos ali na canteira do Dépor a bon nivel. Sí, señor. Polo visto. Realmente é un xogador que tampouco se contaba, de feito na estrada. Houve así como algunhas voces non sei, como con certa discrepancia de cando se falou da súa volta, cando volveron a traer, porque estuvera xa no Estradense, marchou, e volveu cando ascenderon o ano pasado. No Estudiantil. Non estaba moi pola labor, pero bueno, ao final leva 2 temporadas, sobre todo este espectacular. É moi bo xogador, é un xogador de moito nivel, Juanín. Que che iba a decir? Sí, aparte do Estradense que non ten moito gol, pois ao final é un xogador que lle aporta moito gol. Sí, dende a banda, que non é fácil. Que che iba a decir? Teño o xogo das pistas para que compitas que a xente no chat. A ver se... Imos facer unha cousa, tío. Non sei como funciona, pero... se alguén, a primeira persoa que adiviñe se o fai antes que a ti, esa persoa, que che parece se facemos VIP da Cangle? Que non sei o que significa, pero nós facemos a VIP durante, eu que sei, 2 semanas. A ver se alguén está máis rápido que Vieito. Teño 2 futbolistas da terceira división antes de ir a preferente. Vou empezar por un. Nada, estade atentos no chat porque tedes que ser máis rápidos que a Vieito. Eu ando atento a todo. Outro día sobreime, Sí, ganaches aos dous. Sí. Pois a ver hoxe. E non hai trampa, é que eu quero que perda Vieito. A ver, primeira pista. Primeiro xogador. Xogador de 34 anos, un futbolista veterano. Non é Mamadou. Que? Non sei, Rubén Durán. Non é Rubén Durán. Vale. 37. Mira, tamén dixeron Rubén Durán, non é Rubén Pardo. 2. Compartiu vestiario con Romai, con Llavé e con Jimmy. Ollo porque compartiu vestiario con grandes xogadores, Hugo Soto. Non é Hugo Soto. Non estaba mal tirada, pero non é. De momento no chat nadie o sabe. 3. Experiencia en segunda B con equipos galegos. Isto hai que estar atento. Ui, mira que ven a tirar aquí con Manu Rodríguez, pero non é Manu Rodríguez. Non é Manu Rodríguez. Non é Manu Rodríguez. Manu Rodríguez tamén. Non está mal. Pero eu poño as cousas máis complicadas, chavales. Segunda B. Non é Manu Rodríguez. Ya ves. Se non pasa a seguinte pista, Campillo, tampouco é Campiño. Toño Vázquez, non é Toño Vázquez. Non quería, pero vou ter que pasar. Vale, pois. Di un. Mira, están dicindo Jacobo Millán, Toño Vázquez. Non é. Non. Veña, va. Digo outra pista. Vale. Veña, sí. Toño Vázquez. Toño Vázquez xa dixemos, vale. Veña, outra pista. 4. Conseguiu ascensos. O último dende preferente. É unha pista de merda, sei, pero non o quero poñer moi fácil. Conseguiu ascensos. O último dende preferente. É dicir, bueno, é o que hai. Cabila un pouco. Podías poñer tamén que era futbolista, por se acaso. Futbolista. Vai 4 días á semana a entrenar. A ver. Ou 5. Nunca se sabe, Vieito. Di un, veña, que a seguinte vai estar guai. Pois... Non caigo, non? Acabo de caer, o último dese preferente. Pois... Eu penso que a seguinte hai de sacar a todos. Digo a seguinte pista, a ver quen anda máis rápido. Veña. A súa camiseta é verde. Herbert. Sí que é Herbert. Era Herbert e gañaches a xente. Buf, é que penso que é porque hai lag. Se non,
Mira, ahora a xente vai empezar a decir Herbert, queres que che digas outras pistas? Que ahora é que eran moi fáciles, tío. Iba che dicir, polo nome ben podría ser alemán, pero é de Ribeira. Zurda de ouro para o Arasolis, comparte apelido con Juanín. Non estaba mal. Moi ben. Pois un día máis. Opíname de Carleto, pregunta Carbo 14. Carleto Ancelotti, Segundas partes casi nunca foron boas. Case nunca, hai algunhas veces que... Eu co que flipei, co vin antes, non sei se é certo, é que fixeron 3 anos de contrato, porque eso hoxendía aos entrenadores non se fai nunca 3 anos de contrato. Se poño que era o que pedía, tío. El estaría cómodo ali en Inglaterra, pois dixo, pois se me dades 3 anos de contrato non vou. Supoño que foi interese do Madrid, máis que nada, que non entendo moi ben. Sorprendeume bastante. Non sei. Pero ti imaginaste que lle ofrece... Bueno, agora Alberto Mariano pode ser o estradés que lle ofrece 3 anos de contrato. Pensei que ia dicir Alberto Mariano ao Madrid. Bueno. Ao Castilla. Para sustituir a Raúl. Bueno, douche outro xogador. A ver se estades máis rápidos agora, xente. Hai que espabilar, chaval. Veña, cabeza arriba. Ala. Por que lle borraron a Jengibre a mensaxe? Bueno, da igual. Pista número 1. Xogador de 24 anos. De terceira división tamén. Claro, terceira división, recordade. Vale. Xogador de 24 anos. 24. Sí. Brais Vidal. Non. Compartiu vestiario. Sí, estaría moi guai, pero non. Non é Mon Vives. Compartiu vestiario con Pato Guillén, con Santi Figueroa, que está actualmente no Pontevedra, e con Antón Concheiro. Ollo, Ollo porque é... Micarril. Non é Micarril. Ollo, non estaba mal. Xogador de ataque. Mira, vouche dicir a verdade, esta pista era máis longa, pero acabome de dar conta de que era moi fácil. Entón, xogador de ataque. Vale. 24 anos, xogou con Pato Guillén, Santi Figueroa. Esta... Charles, non é Charles. Quen era outro? Charles ten 34 ou 35. E aparte está en segunda B. Son de terceira. Claro, son terceira división. Ou é Charles o do Ribadumia, que tamén pode ser. Non está... Que dixeches? Compartiu con Pato, Santi Figueroa e Antón Concheiro. Antón Concheiro. Que grande Volk. É que Volk é moi... Gústalle vacilar a Volk. Un gran tipo, Volk GZ. A ver... A xente no chat non fala, non ten nin idea, Veña, home. Mitogo. Non é Mitogo, é máis fácil do que pensades, jo. A ver, 4. Titularísimo no seu equipo, que compitiu no Grupo Sur. Sur. Pedro Veda, non é Pedro Veña. Veda. Confundíme con Veña e Veda. Javi Pazos. Non é Javi Pazos. Javi Pazos terá máis anos, non? Sí. A ver, 5. Levou o dorsal número 10. Vera, non é Vera, Vera creo que é andaluz, non? Queríache falar de Vera, que está facendo un ano increíble. Fixo un doblete esta xornada. Sí, é de fora. No Grupo Sur, dixeches. No Grupo Sur, tío. No Grupo Sur. Ollo, E a xente non di nada, tío. Vas gañar outra vez. Non será Juanín. Quen? Juanín. Era Juanín. Sí, señor, era Juanín Rey. Estábamos falando de él, todos falando de Juanín. A mí se me parecía, pero me dixeron antes que tiña 23 anos. Exacto, e agora vou facer... Ten 24 anos, non 23, que dicían 23, ten 24, sí señor. Estou que me salgo. Sí, é verdade que jodiches a todos. Mira, debutou co Compos en segunda vez sendo un rapaz, viste unha camiseta vermella e está disputando os playoffs e marcou ante o Villalbés un gol importante para a Estrada. Con Santi Figueroa cando xogou? Xogou no Céltiga. É que é o tiro de datos, tío. É con Pato Guillén no Compos e con Antón Concheiro a pasada campaña no Estradense. Que antes... Sí, os outros, saquei non polos outros dous, máis que nada. Polos outros dous, porque polo 10. Sí, claro. Polo 10 e polos outros dous. Mira que listo Jengibre, dicindo la preferente. Sí, la preferente é a miña base de datos favorita. E por certo, que antes che dicía que Herbert compartir vestiario con Romai, con Llavé e con Jimmy. Con Romai foi no Boiro, con Llavé tamén no Boiro e con Jimmy no Montañeros, cando estaban todos en segunda B. Que equipazos, en segunda B. Sí, a ver, eu vou dejar de que un pouco tamén por o tema, non sabía exactamente. Alberto Robi acaba de suscribirse, tío. Gracias, Alberto. Gracias. Pois sí, che dicía
Claro, eu sabía que Herbert estuvera aí, joder, estuvo moitos anos en segunda B, nesta época que había equipos, eso, como Boiro ou Montañeros, que eran equipos que tiñan moitísimos galegos. Sí, Que, bueno, sí. normalmente pasa eso, ou antes pasaba eso, máis, cando subía un equipo así medio algo humilde, como eso, pois, O Boiro. Boiro, Montañeros, Cidade de Santiago, fichaban moitos, tiñan Va. equipos de moitos galegos. Pois imos falar do Boiro, que che parece? Imos ver os resultados que se deron esta fin de semana na preferente, un pouquiño, e despois pasamos a ver os grupos como quedan. Mira, última xornada neste grupiño, gañou o Atlético Montañeros contra o Sofán, que así o Atlético Montañeros conseguiu a segunda praza, que gana o Vitoria. O Sofán non se xogaba Non se xogaba nada, entón o Montañeros pois aproveitouno e quedou segundo de grupo, por diante do Vitoria. Que non xogou esta xornada o Vitoria. Xa. E bueno, despois nada, Betanzos meteulle 6 ao Laracha, e o Laracha unha tempada para esquecer totalmente. E pouco máis deste grupo, a verdade. Atlético Arteixo nada, que dixen que iba a ascender. Bueno, nada. Sí, un momento, Cabo, xa preguntamos outro día tamén, pero ostras, si sabedes que pasa co Laracha, pois interésanos, a verdad, porque non sabemos. Dixo Maki algo outro día. Sí, sí, algo dixo, pero bueno, eso que non, eu tampouco me acordo moi ben, pero é unha cousa moi rara, porque ao final o Laracha sempre foi un equipo de estar aí na parte alta de preferente, en terceira, incluso algún ano. O dito, menos mal que non hai descensos. Pasamos ao seguinte grupo, onde o Dubra cumpriu, ganoulle o Pino. Por certo, información que teño eu de primeira man, o Pino non quería gañar porque non se quería meter de terceiro, que aínda así non se iba a meter, porque o Puebla gañou, pero tiña algunha opción e o Pino non quería, dixo, o sea, pasaba, prefería estar fora da Copa do Rei e descansar. Que opinas desta información? O Pino non sei, o Pino de que a xente fala moito. Sí, señor, o Pino. De que a xente fala moito. O Pino. Pois mira, o Noia, Boiro, un derbi barbanzano, estivemos na ida, ali en Barraña, gañou o Boiro, fixo os deberes e meteuse segundo. O Noia, primeiro matemáticamente xa estaba, así que ises dous equipos. Despois, seguinte grupo, Sarriana non se xogaba nada. Entón, o Lemos ganoulle na casa e clasificouse como segundo de grupo. O Santa Vallés, un equipo moi humilde, terceiro. E gañoulle o Foz. Ostra, que pasou aquí? Que pasou? Non sei, esa nova canción de Son un puto crack como Diego Tristán. Non sei que fixo Carva. Sí. Que pasou aí? Non sei. Bueno, increíble. Diego Tristán. Cousas do Twitch. Bueno, pois iso, Sarriana e Lemos. O que sí que está vendo é que non sei se son favores, pero moitos equipos que non se xogaban nada palmando, moitos. Sí. Con certa proximidade cos rivais que lle ganaron. E bueno, eso tamén é lógico por outra parte, porque ao final son grupos reducidos e son todos equipos de bastante cerca, pero bueno. Mire, di Estevo López, di Estevo López que polo visto Mateo vai comprar 11 caballeros. Quen é Mateo? A verdade é que non o sei. Será Mateo o sobrinho de Amancio Ortega? Colega meu. Non sei como está. Non teño nin idea, realmente. Sí, perdón, que nos liamos. A ver, que hai que falar do Lugo aínda. Aquí, no grupo de Ourense, o Berín empatou a uns contra o Polígono, o Atlético Arnoia 5-1 ao Barbadás. O Barbadás, que non se xogaba nada, non? Outro que non se xogaba nada. Nada, Atlético, nada. O terceiro, non? Xogábase bastante, que se xogaba o primeiro posto. Efectivamente. Era un partido, xa comentamos a semana pasada, era un partido a vida ou morte polo primeiro posto. 5-1. É chegar con 3 puntos na segunda fase. Eu non viro isto, 5-1, Sí, claro. Mateo Laoz, gran árbitro que se retira, Mateo, Retírase, Mateo? Creo que sí, non? Que confirmen, pero bueno. Non teño idea, verdad. Se van os dous primeiros de cada grupo, efectivamente. Veremos agora os grupos e xa comentamos. E mira, despois, no grupo B do Grupo Sur, Caselas 1, Mondariz 2, Juvenil Ponteareas 1, Cultural Areas 1, Porriño Industrial 2, Valladares 1. Aquí pasan o Juvenil Ponteareas, que xa estaba primeiro, e o Cultural Areas, que empatando valeulle empatar, porque o Caselas perdeu contra o Mondariz. Sí, a verdade é que non se contaba moito ese resultado, era unha cousa un pouco, sí que tiña un pouco complicado o Cultural, porque eso, iba a xogar á casa do líder, tal, e o Caselas en teoría tiña un partido fácil na casa, pero Di Farmacias que a ver se salva o Orzúa. Eu penso que si, xa comentamos o do Orzúa, eu penso que vais a salvar, A ver, sí, ten un calendario complicado, decía Vieito, pero bueno. Ten un calendario moi complicado, ten que xogar contra Barco, Ribadumia e
Ourense, creo que era. Sí, señor. Son 3 partidos complicados. A terra do Queixo necesita un equipo na terceira. Non sei se lle está mandando un pouco de bif tamén a terra do... Porque Melide tamén é terra do Queixo, tío, sabes? Entón, un equipo sí que necesitamos aí da terra representando. A min gusta me Arzúa aí en terceira. Bueno, e xa para finalizar, tío, que me ligo. Viralonga 1, Gran Peña 0, Cambados 3, Beluso 0, o Beluso. Un ano... Como calificarías o ano do Beluso? Nunha palabra. Pois, nefasto. Bueno, está ben. Pontevedra B 4, Umia 0. O Vilalón empate a 20 puntos, na primeiro, segundo, terceiro. Que curioso, non? Sí, sí que é. A ver, tamén, co do Beluso tamén digo, todo de broma. A ver, o Beluso hai que coñecer tamén as realidades de cada equipo. Claro. Al final, non sei nin que equipo teñe, nin que expectativas tiña, nin nada. Pero bueno, ao final, perder todos os partidos, pois, boa cousa nunca é. No, pero sí, empate a 20, sí señor. Increíble. Os equipos, empate, quedouse o Pontevedra ve fora. A verdade é que o Pontevedra este ano leva paus por todos lados, o clube. Unha pena, porque os rapaces do Pontevedra B sei que xogan moi ben, tío. Pero bueno, sí, é o que hai. Sí, sí. E mira, temos xa aquí os grupos de ascenso. No grupo norte, Sofán, Noia, Sarriana con 3 puntos por acabar primeiro, Montañeros, Boiro e Lemos con 1 punto. No sur, Atlético Arnoia, Juvenil e Gran Peña con 3, Barbadás, Cultural Areas e Vilalonga con 1. No grupo sur chama a atención porque a priori debería ser ao revés, non? Os equipos que teñen 1 punto, en teoría parten sempre con mellor equipo, non? Como máis, son equipos así como máis con máis nome e tal, sí que é certo. Pero bueno, ao final, a ver que pasa. Hai que, por certo, hai que aclarar que xogan entre todos, son 4 partidos só. Claro, é que cada equipo xoga 4 partidos. É fácil de entender en realidad, Sí, xoga contra os equipos que non estaban no seu grupo. E iso, a min pareceme algo injusto. Debería polo menos xogarse a 2 voltas, tío. É que, a ver, sei que é un formato express e todo, pero joder, ao mellor tocache un campo complicadísimo e despois recibes a un equipo que fora da casa vai moi ben, sabes? Entón a min... Sí, porque xogas eso, 2 partidos fora, 2 na casa e contra quen sexa, claro. Saliu o calendario. É un pouco azar e punto, sí. Ao final o fútbol tamén dan... Sí, vai ser un pouco todos os partidos finais. Isto vai ser increíble, tío, a verdad. Sí. A ver que pasa eso, os dous de cada grupo. Hai moita diferencia porque claro, ao final estás xogando 12 puntos. E se lle sacas 2 xa de primeiras hai diferencia. A 3 equipos, 2 puntos, non te mollámonos, que se molla xente tamén no grupo. O sea, no grupo, no chat e mollámonos nós tamén. Que che parece? Veña, quen sube? 2 do primeiro, 2 do norte, 2 do grupo. Pois mira, eu recordo que no vídeo que fixemos de preferente dixen que iba a ascender Sarriana, Noia e Boiro da Norte, entón vou dicir que ascenden Sarriana e Noia. Sí, vale. Sarriana e Noia, ti? Vale. Eu vou dicir Sofán e vou dar sorpresa co Boiro. Sofán e Boiro. Digo que está. Bueno, sorpresa porque levan 1 punto. Norte, Sofán e Noia. O Sofán é que debe andar moi ben, está moi ben. Vale, Maquilele di que tamén Sofán e Noia. Noia tamén. Eu o Sofán vexo bastante, o Sofán pareceme que está un pasiño por encima. Va. E no sur? No sur é que claro, eu vou dicir Barbadás. É que eu, sabes, mollaría. É que ti dixeras, acórdame que dixeras o Villalonga que ascendía. Eu dixera Cultural Areas e dixemos os dous o Barbadás, creo recordar. Así que vou dicir Barbadás e... é que complicado. Va, Barbadás e Cultural Areas. Ala, no, Villalonga. Eu o Barbadás despois desta goleada en... Cuidado, Si que chupou. O Arnoia eu non sei, pero me dixeron que moi bo equipo. Seguro que sí. Fixaron moi ben e tal. E ostras, esta goleada incontestable, casi me vou mollar co Arnoia, Pero así vou dicir o Arnoia e despois vou cantar co Vilalonga, veña. Va. Que xo dixen ao principio de liga, é parte de un club histórico. Pois aí queda. Club histórico, Sí, claro que sí. Sabes que un dos primeiros partidos, bueno, polo menos dos primeiros partidos que recordo de ver no antigo estadio do Estradense, na Valluca, foi contra o Vilalonga. Ostra, curioso. Moitos anos. Sí, señor. Que cantos hace... Que hai? 35. 35. Ainda vivía Franco. Ainda, e ti andabas por ali xa correteando. Correteando sendo un rapaz. 30 non, fai máis, non, fai 40. Cago en diola. Bueno, tío, que queda a falar? Mira, dices a Chele que non sei... Espera, que nos fixeron unha cousa que non sei o que é un chair. Que son novo en Twitch. Pero un chair ten que ser algo bo, tío, porque sona como un cling. Grande, David. Son cartos. Ollo, dime a día de levo que son cartos. Se son 100 euros,
Non está mal que sean cartos, é verdade. Compraríamos unha cámara e iríamos a máis partidos. Sobre todo fai nos falta. Isto xa digamos máis veces, creo, pero o que nos fai máis falta é un trípode, Un estabilizador para que os vídeos non... Porque, a ver... bueno, mellor, sí, unha cámara, un micro, pero bueno. Claro. Sobre todo de... Temos o pulso moi malo. Ostra, non sei se un euro. Ostra, gracias, David, de verdad. Con ese euro... No, joder. Ollo, Tedes que empezar a coller o exemplo de David todos. Aí no chat, e pouquiño a pouco, hai cámara. Sí, pero... Non fagades como estes que nenos de 10 anos que lle collen a 300 pais, eso. Ollo. Claro, bueno, ou se queredes, sí, a min a verdade é que... Esos solos e outros maiores de idade. Claro. Non sei se poder roubar a vosos pais ou quen sexa. Estás facendo... Estás pedindo a xente que lle roube os seus pais? No. Estou dicindo que non o fagan. Que te iba a dicir? Mira, está unha boa idea de Rei Fabiano, que a ver que che parece a ti. Viernes unha sesión de fichaxe, segunda B, terceira. E quen di viernes, di... Como levas ti o xoves, tío? Xoves... O xoves... Mal. O xoves iba a casa ás 11. É algo. Claro, é que é mala hora, claro. Pero sí que estaría guai, sabes? Facer unha sesión de fichaxes, pero botarlle un ollo así por riba a ver que fichaxes se poden facer os equipos de segunda B e terceira, e tamén facer como as nosas predicións, en plan, que fichaxe te gustaría que chegase ao, sabes? Estaría guai. Sí, non podes mal. facer, sí. Pois faremos. Non sei que días se pode facer, pero sí que se pode facer. Se queredes... O mellor igual é mellor esperar un par de semanas a ver como acaban os equipos. Sí, tamén. Pero bueno. Sí. A ver, bueno, sí, pero sí que facémolo fixo. Vale. Facémolo fixo. Por último, imos falar de algo super importante, como vedes ao Noia para o playoff. Antes de empezar co Lugo, imos falar do Noia. O Noia, pois, chega dun grupo bastante forte, co Boiro, Puebla e Dubra. Bueno, o Pino tamén, é que competiron moi ben. E o Noia estivo ben, nos vímolo en Barraña, que xurto perdeu, pero, joder, o Noia ten moi bo equipo e bons xogadores. E un adestrador como Iván Carril, ex-xogador do Depor. Sí, é entrenador do Santiago, así. Sí. Pero sí, a ver, sí que é bo equipo, home. Ao final acabaron aí, perderon esta semana, pero eu creo que é un equipo forte, un equipo sólido. Ostra. E sobre todo é un equipo que xa leva moitos anos. De best. Xogadores que xa levan bastantes anos, me parece. Temos outro furiño de pura cepa porque Samu Quintela acabase de suscribir con Prime. Moitas gracias, Samu. Mira, Samu, xogador dun equipo que non lle foi moi ben este ano, en preferente, dun equipo de Lugo. Espera, non é o Foz, é o Ribadeo. Como calificarías a tempada do Ribadeo, Vieito? Sí, a verdade é que non foi moi ben. Pero tampouco, bueno. Aparte é un equipo tamén que, bueno, ainda non sei, creo que non fai moitos anos estivo en terceira división. Non sei se estou metendo a gama, pero soname que estivo. Creo que non, ou sí, ou mellor sí, pode ser. Sí, que non lo digas, Sam. Terceira non fai moito. Bueno, e despois en preferente tamén tivo uns anos, tamén non sei se chegou a baixar a primeira algún ano, bueno, non sei. Pode ser, sí. Pero sí. Un equipo. Eso, no Ribadeo, bueno, no, iba a dicir unha tontería, da igual. Hace 6 años en terceira, ollo, en terceira división. Bueno, e agora aí, en preferente, loitando. Que che vai dicir? Falamos do Lugo, que ao final ímonos polas ramas. O Lugo, increíble o Lugo. Mirade como celebra, Dios. Tremendo. Sí, aparte, bueno, eu levaba xa un mes e medio, dicindo que iban a descender, que oía moi crudo. É que realmente a cousa estaba crudísima. Hai que dicir que fixemos o contragafe, Fixemos o contragafe de novo, porque dímonos conta que somos uns inútiles, entón é o que facemos sempre, dicir o contrario e pasa. Sí, é moito, agora xa non hai tantas risas co vídeo do mellor Lugo da historia, porque é iso, que sigue sendo o mellor Lugo da historia. Por qué? Porque un equipo grande como foi este Lugo ao final de liga ten que ser o mellor da historia. Claro. En Vallecas, tío. En Vallecas para salvarse, eso é de equipo grande. Eu mantéñome, para min é o mellor Lugo da historia. Se ti non saques, non fixese o imbécil. Bueno, o imbécil. Muchísimas declaracións. Sí, canteime. Tino, perdón. Tino, se non fixeches... Estoume poñendo nervioso por se está vendo isto ti non saques. Quero dicir, se ti non saques non botase ao tonto a Nafti, non que Nafti sexa tonto, se non o botase, pois ao mellor o Lugo agora estaría moi para arriba, tío, sabes? Estaría loitando por estar en media tábua, punto, xa estaba.
Sí, a ver, que Nafti levaba unha mala xeira e tal, pero ao final tiña o equipo bastante mellor montado que cando chegou Luis César. Para mí, sobre todo, é máis que votar a Nafti, que bueno, eu non o votaría. Foi a chegada de Lois. E traer a Luis César, que, home, é un entrenador que na súa última experiencia, ou nas súas últimas experiencias, foi bastante mal, un adestrador que leva xa moitos anos sin ter un proxecto así durante tempo, e despois que é un adestrador totalmente oposto na forma de xogar a Nafti. É que... A Noz de Vilagarcía. A min gustoume que chegase porque poidémoslle poñer o apodo da Noz de Vilagarcía. A min moloume moito, tío. Foi un meme o tema de Luis César. Menos mal que votaron e chegou Rubén Alves. Dima Dialén que hai que agradecer que o Sporting non meteu presión no seu partido, tal. Pero ainda así... É que ti escoitaches as declaracións ao final do partido. Creo que foi de Sabelsic, o central do Rayo, e comentaba que eles non sabían como iba o Sporting. Que sei que os do Lugo sí que lles decían que va perdiendo, tal. Pero eles non se podían fiar, non o sabían. Sí que é certo que ao final do partido lle lo confirmaron, que tranquilos, pero ao final de todo estamos falando do desconto. Entón, e de feito notouse, joder, que estaban a tope. Os do Rayo estaban a meter goles. Fixo Cantero. Sí. Non sei, ao final apretaron moito e, bueno, o Lugo facendo eso, a heroica un pouco, salvando os 3 puntos e... Sí, pero, mira, eu que di Maki, tío, é que Cantero tremendo. Bodipo, pois... Gran xogador, Bodipo. Era un bo xogador. Para o Lugo estaría guai, Bodipo. Aínda que non lle quitaría o sitio a Manu Barreiro, non lle quito o sitio. Bodipo foi un xogador para o meu gusto que, bueno, sí que os últimos anos foron bastante lamentables, pero foi un xogador bastante infravalorado, Guinea Ecuatorial, non? Era guineano ecuatorial. Sí, bueno, ele é andaluz, pero a nai creo que era guineano. El naceu en Isla... Como se chama? Non me acordo como se chama, un sitio, un pobo de Sevilla. Isla... Bueno, non sei. Mira, cantada dun compatriota noso de Javi Mariño, non, de Diego Mariño, no Molinón, foi increíble, sí que foi, de feito, pobre. A min dame pena, porque, joder. O Sporting tamén foi un equipo que ao final, non sei, pecheando, foi un pecheo gordo, pero bueno, a ver, o Almería, claro, chegaba tamén o Almería que era un equipazo e tiña que gañar. E o Almería, claro, é que tiña que gañar. Ao final é un partido complicado. Ostras. A mí parece máis cagado do Rayo, por exemplo. O Rayo, se chega a quedar fora, perdendo 0-1 con o Lugo, que ao final estás xogando descenso na casa. Non é o mesmo que chegar no Lugo co Almería, con todos os respectos é así. É o mesmo que chegar no terceiro que o 17. Claro. Oi, ti sabía, primeiro, Cantero, Osasuna ou Granada? Isto creomo porque creo que Cantero é de Pamplona, non é... Creo que sí. Creo que por aí vas, por aí. Navarro. Sí, Navarro, eu penso que Navarro, tío. Non me sorprendería velo no Osasuna. E despois, di Maki que Bodipo fichou 7 anos polo Depor, tiña bo representante. Sí, foi un contrato é que o tipo era moi bo xogador. O Bodipo, cando era novo, era moi bo xogador. No Recre fixera boas tempadas, no Racing de Santander moi ben tamén, o tío. Un día, sabes tamén o que tiñamos que facer? Facer como un... recordar xogadores así clasicazos, sabes? Un Bodipo de equipos galegos, refírome. Mira, do Celta, si algún personaxe que recordes así... que pasase polo Celta e que non o recordes... Eu... Dos primeiros recordos que teño de Canovio, os primeiros recordos que teño de fútbol, Canovio, Baiano, esa época, imagínate. Que ti seguro que xa ibas a Balaídos e pillabas unhas cheas que nin Dios. Non te crees, que tiña 12 anos, con 11 anos ou así, ainda sí, tiña... que claro, eu... Eran... En que ano sería, máis ou menos? 2006 ou así. Correcto, 2006, 2007, bueno, pues tería 14 ou sí, ou 13, eu, por aí, non sei. Pero sí, pero bueno, era un Celta xa menor, Mira, dos 90, tipos de 2000. Medialevo, que novo sodes, Mate, Atilano, Lucas, Mimá, pero Medialevo, cantos anos ustedes? 83? Mate, Atilano, Lucas. Que va. Meu, sí que... O de Mate, acórdome de telo nos cromos, que andara pequeno, xa de porteira e con 30 e pico de anos. De verdade xo digo, a Mate, Atilano, Lucas, nin idea. Sí. Vou facer 48, sí, señor. Feito, Atilano, creo que Atilano é Mate, e non sei se Lucas... Atilano e Mate están no club ainda. Sí, claro, eso sona, eso sí que me sona. Pero como futbolistas, nin idea. Tan histórico, retiraríase no 95, sí. Eu vin xogar a Del Bosque en Balaídos, con melena. Me cago en 10. O melenudo Del Bosque. Joder. Bueno. E con bigote tamén. Bigote e melena. Pois non sei, tío. Dios, jajaja. Que?
Nada, eso. Nada, o de Cantero. Cantero parece un auténtico porteirazo, realmente. Un porteirazo. Sí. Ruiz Silva creo que vai marchar, que me parece outro porteirazo escandaloso. Creo que vai marchar do Granada, está bastante claro. É que vai ao Cantero para Granada. Eu recordo, tío, porque eu, bueno, sabes que estiven no verán que chegou o Cantero ao Lugo, eu estiven, bueno, cubrindo o Lugo, estiven vivindo moi de cerca o Lugo. Entón, recordo que Cantero chegaba para ser suplente de Varo, e de feito comezou a tempada como suplente de Varo, porque xusto foi a tempada que marchou José Carlos, era? O Juan Carlos, non? Juan Carlos. Había moitas dúbidas na portería, ao final Cantero, tío, pois saíuse, que viña de xogar moi pouco no Rayo Majadahonda, creo que era. Sí que o recordo. Parece un porteirazo, é un tío que, o sea, creceu moito. Non creo que siga, está para a primeira división, penso eu. E Hugo Rama? Olle co Celta. Co Celta están dicindo que o mellor Pérez e Rubén, e se opera Rubén, van a fichar outro porteiro. Teñen a Patrick Sequeira, vieito. Sí, pero dixeron que iba a tomar que se quedaba no ve. Se quedaba no Celta, claro, eso. A ver, van a estar en Primeira Federación, que vai haber un nivel que non falamos nada, pero xa se completou a Primeira Federación cos descensos de Sabadell, quen era outro, Castellón, creo. Sí, Sabadell. Vai haber moito nivel, tío. Ti como crees que se repartirán as cousas? En plan, es que aínda estiveno falando eu que non sei se dividirán sur-norte, oeste-este ou farán algo máis, sabes o que che quero dicir? Non se sabe aínda, pero si, teñen dúas, eu vin que había dúas, que plantexaban dúas opcións na federación, ou facelo de este-oeste ou facelo de norte-sur. Eu penso que ten máis lógica facelo de arriba a baixo, cortar por Madrid e que os galegos vayan a Andalucía. Sí, exacto. O sea, para os galegos é mellor, eu creo. Para os equipos galegos. Ir a Andalucía que ir ás Baleares. Benvido, Martín. Tens Madrid cerca, aparte, nas conexións por carreteira, sobre todo, ca autopista, ca autovía de La Plata, é mellor andar por Andalucía, por Madrid e por aí, que andar polo norte, por o País Vasco e Asturias e todo eso. Mira, quen é Iago Carracedo, que me sona demasiado? Non xogará en preferente, Iago Carracedo. Iago Carracedo. Xogadores que se despediron hoxe do Compos. Sí, non falamos nada. Que Pereira e Hugo San Martín non continuarán a vindeira campaña en Compostela. O Compos aínda non anunciou prácticamente renovacións. Eu lin por Twitter e tal que ofrecían destes 4 xogadores, a 2 ofrecían a renovación. Os xogadores eran Juanpa, Primo, Guille Torres e quen era o outro? Non me acordo. Ostras, había outro. Non sei, despois hai varios que teñen, hai o mellor con moitos xogadores ou si que teñen contrato por 2 anos, creo que ainda teñen unha temporada máis, me parece. E nada, despois sobre todo están as incógnitas, eu penso que as incógnitas de Miki. É que eu, canto máis pasa o tempo, debería ser ao revés, en plan que dá a sensación que se van marchar, pero eu teño a sensación contraria. Teño a sensación de que Miki non, Miki penso que sí que se vai marchar. Dá máis, eso sí que penso que está feito, o de Miki. Non sei ti como ves. Sí. Pero despois, Brais, Soto, teñen un pouco máis de opcións de quedar. E despois, Bicho, tamén o vexo, falan moito do Deportivo, non sei, non me sorprendería, Depende, ao final é como todo, depende do proxecto que se faga en Santiago, e depende do que lle ofrezan os outros. Seguro que teñen ofertas ou van ter. Ou así algún tipo de acercamento con outros equipos, pero depende do que lle ofrezan, claro, ao final. Claro. Xogadores que se despediron. E que máis? Algo máis? Que haya que falar, vieito. Pouco máis. Eu creo que xa vamos a ir recollendo o campamento, son os 12:05. Increíble, un día máis. Gracias. Sí, gracias a todos por estar aí, como sempre, porque foi un gran día outra vez. Teremos que facer máis directos, tío. Se a vos gustan, dádenos ideas, cousas que vos apetezcan, nós estamos abertos a todos. Está moi ben. Sí. O que pasa é que esta semana eu penso que é un pouco precipitado. Aparte, bueno, tamén está ben que nos informemos nós un pouco, tamén, tocarse uns toques para tamén traer algo de... para falar algo aí está. Con razón de ser. Eso, e tamén insistimos que imos intentar traer a xente para falar, a xente da terceira que é xente... Eso, que xa estivemos falando, tal, bueno... Iremos vendo e comentando movidas. Cabe ser a vosa idea no verán directos e destas vacacións? Pois boa pregunta. Eu non sei ti, eu teño pensado na medida do posible seguir streameando, non, vieito? Sí, está claro, a ver, faremos un pouco, será non vai ser tan rígido como dos días despois, claro. Porque tampouco
ido facer todos os días o mellor, porque isto é un pouco polo tempo da jornada e tal. Pero bueno, despois tamén, home, nós en vacacións tamén, en verano, tamén andamos por aí e tamén facemos... Claro, eu, por exemplo, os 15 primeiros días de xulio, marcho aí para Rías Baixas, ca familia, e pois vai ser complicado facer directos. Intentaremos deixar vídeos preparados en YouTube, porque non nos podemos esquecer de YouTube, que seguimos aí. Hai que les sitio para un stage de pretemporada, Melide ou a Estrada. Tío, onde crees que sería mellor un stage de pretemporada, Melide ou a Estrada? Eu penso que na Estrada. Estrada é un dos concellos máis grandes de España. Pero mira, a ver, eu penso que Melide, porque Melide ten río, que non te podes bañar porque pode estar moi contaminado, incluso máis que... Non sei. Hai varios, podes te bañar, podes te bañar en varios. Bueno, pero Melide é o exótico de estar... Estás falando de Tokio e de... A ver... Pero Tres Arroyos. Aí está, é o que che quero... A Estrada non ten un río contaminado. Sí, tamén. Bueno, tamén o ten, polo lado da miña casa, por cerca da miña casa, un afluente de Ulla, sí señor. E non podes beber esa auga. Bueno, eu penso que molaría máis Melide, tío, porque non sei, a Estrada é máis para relaxar é mellor Melide, porque a Estrada é máis metropolitano, hai máis culturas, máis é así un rollo Londres. Pero o que está claro é que cada un tira polo seu un pouco. Sí, bueno. Pero mira, no chat a xente tira por Melide, polo penso eu. Pode ser, non sei. Eu na Estrada, se che digo, tiñe feito unhas pretemporadas ali espectaculares. Ostra, e agora... Pola zona do Pazo de Oca, de Callobre, por aí. Pode ser. Hai moito sitio. Que che iba a decir, agora que estamos aquí, non sei cantos estamos, bueno, posamos 20, bueno, non está mal, pero comentar un pouco que tamén tivemos a idea de como vou joder a sorpresa, Vieito, pero bueno, como que facer máis interacción con vos, é dicir, que vos incluso entredes en directo, facer algún concurso entre, bueno, entre seguidores, por non sei, creando Discord ou algo inventaremos, pero non sei que vos parecería o de máis participación, incluso sair en directo e botar unhas risas ao final. Non sei. Estaría ben. Temos que mirar aínda, ese é un boceto, está aínda moi verde. Pero estaría guai, a verdad. Temos que mirar a ver como facemos, pero sí, seguro que... E que che iba a decir, mira, agora xa para rematar, facemos unha raid, a ver se vos quedades un pouquiño e lle damos, outro día xa lle dimos unha sorpresa a este rapaz, que a verdad que non sei moi ben quen é, pero é de Galego Twitch, e debe andar xogando algún xogo, entón chegamos ali todos en plan raid de 20 persoas, que está con 5 agora mesmo, sabes? Claro, animámolo en plan... Sí. Va, todos para raid. Non sei que xogo é, pero a falar todos por aí, e decimos grande, e seguidio. Outro día era o GTA, creo. Sí, pois va, pois a ver, imos aló. Vou iniciar a raid e, o dito, moitas gracias a todos por estar aí, foi a hostia un día máis. A ver, iniciamos raid. Como se chama? Jadavi, hostia, non sei como se chama. Hanabi Alfredo, todos saudar de Alfredo. Alfredo de parte de Non Vale Furar, todos, a por él. Imos. Aí está, Hanabi.